Xova, unha boa parte do curso de Viana e das Viciñas e Viciñas. Por lo tanto, nos presentamos a candidatura a alcalde e eu, como cabeza de lista do BNG, pues, presento-me tamén a esa candidatura. Perfecto. Don Andrés Montesino Rodríguez, Partido Político, Partido Popular, presenta a súa candidatura a alcalde. Sí. Doy o apoio a quen o necesita para que saia elixida alcaldesa a candidata do PSOE. En terceiro lugar, porque facendo un pouquiño de historia, despois de acontecido na moción de censura dos dous compañeiros electos votantes do PSOE, deciden pasarse o grupo non adscritos para con apoio do PP. Tes un sistema de elección para votación? O sistema de elección dixen que era nula. Esa é a pregunta ahora mesmo. Seis votos. Votos a favor dos candidatos do BNG, Dino Fernández, 4 votos. E votos a favor de doña María Páez, un voto. Vale, sendo resultado, aclarado para o candidato Andrés Montesino Rodríguez por maioría absoluta. Según o resultado da votación realizada, de conformidade co establecido no apartado B do artigo 196, proclámase alcalde, presidente do excelentísimo Concello de Viana do Bolo, o concelleiro Andrés Montesino Rodríguez, a quen invito a tomar posesión de dito cargo e retiro para que se poña en pé e proceda a lectura do xuramento ou promesa, entregando a fórmula de xuramento recollida no Real Decreto 707/79/79 do 5 de abril. Dígolle que non vou entrar, simplemente vou dicir 4 palabriñas para nós que hoxe un día alegre. Concelleiros, algún alcalde, alcaldesa que hai por aí, veciñas e veciños, é unha gran honra para min volver a ser o alcalde de todos nós. Inicio esta nova etapa ao frente do consistorio con moita ilusión e ganas de traballar e con moitos proxectos que intentaremos que se fagan realidade no ano e medio que temos por diante para poder leválos a cabo. Por a nosa parte non vai quedar, vamos a traballar entre todos como un equipo para intentar conseguilo porque hai moito traballo por diante. Quero que saibades que este alcalde vai estar a disposición de toda a veciñanza en esta casa do Concello, que é a vosa casa, todas as mañáns de luns a vernes, para escoitar as vosas ideas, as vosas queixas, as vosas suxerentes e as vosas intentar resolverlas. Non me quero esquecer de dar as gracias ao alcalde Salintal, a Eduardo Carballo, ao concelleiro Santiago Arca, así como aos concelleiros do meu partido, Carmen, Ramona e Pepe, polo traballo que realizaron durante estes últimos ano e medio, porque estou seguro que nesta nova etapa van a seguir ponendo o seu desinteresado esforzo en beneficio da ciudadanía como un único equipo. Repito, un único equipo. Creo que hai un cambio de alcalde. Tenemos que faer despois onde se coloca cada un, pero temos iniciado unhos proxectos e unhas obras, etc., que vamos a continuar entre todos. Xa dixen aquí que somos un equipo, aquí ahora mismo o que se trata é do ben de Viana, de facer todo o posible porque todo vaya para adiante e traballar. Temos esas obras, vamos a sacar máis, e temos un moi bon contacto con tanto coa Xunta de Galicia como a Diputación de Orense, vanos a axudar, non son os datos que dixeron aquí por parte do señor Segundino, temos un 30% xa comprometido para a casa de Androlla, e incluso para a Plaza de Abastos, co cual vamos a despois intentar faer unha pousiña en cada pobo, según o que nos pidan e que nos demandan.